Que é o que máis che molesta do verán nos ollos? Quizás sexa a fotosensibilidade en sí. El cloro y la sal, sí. Puede que la salitre, supongo que el cloro de la piscina puede ser. El sol, por ejemplo, ahora voy a trabajar y me molesta un montón y sí que me lloran un poco. Yo cuando me meto en el agua, incluso abro los ojos. Normalmente poño as gafas de sol e non lle teño moito cuidado. O aire acondicionado me facía picar moitos ollos. Traballar todo o día co aire acondicionado no verano é seco, sí. Sí se puede decir que se siente un poquito más de molestia de repente por el aire. No podes botarlle un bastante de estos. Sí, tipo colirio. Lo que me irrita en verano es, me imagino que será por polen o lo que sea. Bueno, pois precisamente os estaba aproveitando mentres veíamos este vídeo para preguntarlle a nosa oftalmóloga, a nosa convidada hoxe, Dolores Abelenda, encantada. Que tal? Moitas gracias pola invitación. Grazas por acompañarnos no termómetro. Estaba dicindo, levo todo o programa cun ollo que teño aí, cun picor, a ver se vai ser unha conxuntivitis ou que. Que pasa no verán que se disparan, non, as consultas, non, os oftalmólogos? É verdad que no verán temos aspectos diferenciais que non concurren o resto de ano, como é o feito de que estamos máis expostos á radiación solar, hai moitísima máis sequedade, aumentan as actividades o aire libre no tempo de lecer con posibilidades de traumatismos. En este sentido, é verdad que aumenta o número de conxuntivitis, pero sempre digo que cando un paciente che di que ten unha conxuntivitis, a conxuntivitis en sí é un termo moi xenérico. Realmente, a incidencia real de aumento de conxuntivitis na época do verán está en relación cos conxuntivitis irritativas, as derivadas moitas veces do baño pois en zonas non adecuadas, coa adecuada hixiene, como podemos comentar. Por iso, o primeiro que quero repasar contigo é cales son os malos hábitos, non, as cousas que facemos mal no verán. Unha delas acabas de apuntar, non? Pois, por exemplo, mergullarnos en zonas que poidan estar así de hixiene, non? Correcto. Ao final, o que sucede no verán é que compartimos zonas de baño, non sempre nunha piscina particular, que podes ter na casa con maior hixiene, vamos a ter contacto con outras persoas. Hai unha cousa que aprendimos na pandemia, que é o feito de lavar ben as mans. Bueno, no verano van a aumentar os contactos en estas zonas de baño, e iso fai que, e aquí quero poñer o foco de maneira moi relevante, evitar mergullarse na agua, e xa non digo mergullarse, o simple baño na agua en persoas portadoras de lentes de contacto. Ah, sí, lentes de contacto e zambullida, correcto. Non. Eu xa non digo zambullida, nin siquiera deberíamos de nadar, aínda que non mergulláramos a cabeza. Nada. Non é aconsellable, nin na auga do mar, e moitísimo menos en piscinas, polo feito de que pode haber bacterias que, se hai un portador de lente de contacto, realmente pode traer serias complicacións. Ajá, sí que desbotamos as lentes de contacto en piscinas e zonas de baño. Claro, mergullándonos, xa que temos isto aquí, entendo que con este tipo de gafas, non, que queden como moi pegadas, non? Correcto. Esta é unha gafa, as gafas para bañarse deberán de ser perfectamente herméticas. Entón, moito é onde compramos os dispositivos ou gafas, como podemos falar de gafas de sol tamén, onde mercamos estas gafas. Han de ser completamente herméticas. E volvo a poñer o foco. Se é un portador de lentes de contacto, non a lente de contacto, incluso aínda que a gafa sea unha gafa hermética. Nas ópticas podenche facer unha gafa co teu defecto refractivo, porque é verdad que un miope, por exemplo, de máis de 3 dioptrías, se vas á auga, queres regresar a toalla, se non tes os teus lentes xa non atopas. Entón, pois deberíamos de recurrir a gafas graduadas se temos unha refracción alta para evitar este problema. E logo, que nos chamou tamén moita atención de cousas que facemos mal, non empregar cremas específicas, que iso que? Bueno, correcto. O que nos sucede en xeral é que cando poñemos un protector solar na cara, simplemente co feito de que nos acheguemos un pouco o contorno dos ollos, xa notamos que pican. Moitos protectores pican. Entonces, isto fai que xa non botemos protector en esas zonas. Sin embargo, é verdad que en peles claras, fototipos moi clariños, hai que protexer tamén a zona da pel palpebral. É unha cosa que estamos a notar en clínica, un aumento da incidencia de carcinomas vasocelulares. Estou a falar de xente nova, xente de 40 anos. É dicir, polo aumento da radiación solar, a exposición sin protección. Entonces, que debemos facer? Pois ou ben recurrimos a barreras físicas, como poden ser en horas centrais do día, portar gorra, gafas de sol,
E se queremos facer algún tipo de protección en crema, sí que é verdad que existen fotoprotectores especiais para zonas sensibles. Non temos que poñer o foco necesariamente se vamos á praia. Existe radiación en todo momento de día. No verano aumenta, pero é verdad que en fototipos claros, con este aumento de incidencia de carcinomas, é necesario engadir algún tipo de crema específica para esa zona. E logo un clásico é desmaquillarse mal. Entón, partindo da base de que nos desmaquillamos mal normalmente, como deberíamos facelo axeitadamente para non ter unha afección no ollo? Bueno, o primeiro é retirar os residuos de maquillaxe, pero As toalliñas estas son efectivas? As toalliñas é verdad que é a maniobra rápida, que sobre todo cando estamos de viaxe ou temos moita presa, recurrimos todos, non están contraindicadas. Eu uso toalliñas moitas veces, pero sí que é verdad que sobre todo en persoas con blefaritis, con ollos sensibles, moitas veces como veñen impregnadas en distintos produtos, en principio a maioría delas poñen respetuosas co que a pel palpebral, pero moitas veces o mesturar distintos componentes, sobre todo en persoas con peles sensibles ou con ollos moi sensibles, poden resultar irritantes. Entón, eu recomendo, se tes maquillaxe, retirar primeiramente cun auga micelar. A auga micelar ten uns micelas precisamente que permiten retirar perfectamente os restos de maquillaxe. Non necesariamente hai que estar maquillado, porque igual que na pel recomendamos facer unha limpeza diaria, as pálpebras, ao final, que o que están protexendo os nosos ollos ao longo do día, pois teñen restos de polución, é recomendable facer esa limpeza con auga micelar. Entón, froito destas cousas que non facemos axeitadamente, non, que nos estás contando, cales son como as afeccións máis típicas, digamos, nos ollos que temos no verán? Bueno, pois no verano, como decía antes, a conxuntivite, temos a conxuntivite irritativa, é dicir, conxuntivite, inflamación da conxuntiva, ollo vermello, que eso simplemente polo efecto do cloro das piscinas, da auga salada, moitas veces sucede isto. Entón, nestes casos, a solución máis fácil sería evitalo. Primeiro, prevención primaria, tema das gafas. Se a pesares de eso tivéramos irritación, unha cousa que ademais creo que o tes por aquí, no noso kit de... As gotas ou... Sí, correcto. En este kit que temos aquí para o verán, as lágrimas artificiales son unha solución. Correcto, témolas en monodosis, outras veces en formato colirio. Independentemente do formato, o importante é que sexan lágrimas sen conservantes, sobre todo cando hai persoas con problemas de ollo seco ou blefaritis, o conservante vai actuar tamén como irritante. Entón, sempre lágrimas sen conservantes. Se temos unha conxuntivite irritativa, moitas veces o simple feito de instilar unha lágrima artificial podeche resolver o problema. Claro, porque no verán están máis secos os ollos. No verano están máis secos porque hai persoas que de por sí xa teñen un problema de ollo seco, sobre todo mulleres a partir da menopausia, pero no verán temos o tema dos aires acondicionados, por exemplo, que secan moitísimo a superficie ocular. Entón, vai máis alá de ter un simple ollo vermello polo tema da sequedade, tradúcese tamén en sensación de lisos, molestias tipo cuerpo extraño, a veces o ollo seco incluso chega a producir unha queratitis, vamos a decir. Unha queratitis, igual que decía da conxuntivite, que é un término moi xenérico, inflamación da conxuntiva, na queratitis é un paso máis alá. Temos xa unha infección, inflamación, dependendo do caso, da córnea, da superficie ocular. A queratitis é importante, primeiro, tratar de prevenir, e unha vez que a temos instaurada, lubricar sempre sería unha medida que complementaría todo o tratamento dunha queratitis e no capítulo de conxuntivitis inicialmente que falábamos, pasando da irritativa, a outra é a infecciosa, o tema de baños en sitios públicos, con piscinas. Claro, que nos dicías ao inicio. E os orzuelos latosos sempre tamén son máis típicos no verán? Bueno, orzuelos podemos ter en calquera época do ano. A todo o mundo lle pode salir un orzuelo unha vez na vida, pero sí que é verdad que hai predisposición en algunhas persoas, sobre todo persoas que están afectas de blefaritis, que, bueno, como espacio pequeno non nos dá para explicar moito que, pero persoas que teñen, por exemplo, temas de rosácea, de feito a blefaritis chamaselle a rosácea ocular, moitas veces cando hai brote de rosácea no verán, como é verdad que a radiación solar non é unha boa amiga da rosácea, moitas veces tamén se activa a blefaritis nas glanduliñas que temos sebáceas no borde da pálpebra, obstrúese o conducto de drenaxe e moitas veces hai infección desas glándulas pola flora bacteriana propia da pel que tamén está nas pálpebras. E logo xa por último, claro, verán, deportes acuáticos, que se windsurf, que tal,
moito golpe, non? Tamén traumatismos no verán, non? Sí, no verán aumentan un tipo de traumatismos propios da época, pois efectivamente eu que fixen guardias oftalmolóxicas moitísimos anos, pois sempre recordas cousas que son o mellor un poquito excepcionais, pero o típico golfe de tabla de surfista, pero despois hai outro que é moi cotidiano e que tamén quero poñer o foco. Cando estamos na praia, nun día destes de nortada, que en Galicia temos moitos, vexo as sombrillas abertas. Entón, eso, norte na praia, pechar as sombrillas, porque sí que teño visto, en máis, non digo todos os veráns, pero con relativa frecuencia, o típico traumatismo da sombrilla que ven disparada, entón, eso é algo como moi básico, para facer pero non, que sempre recomendo. compre recordar, non? Claro. Coidado ca sombrilla, unha sombrilla voadora, non me quero nin imaginar. Bueno, por concluir, entón, conseguiños que lle poidamos dar a xente, así, pois, para non ter que ir unha urxencia oftalmolóxica no verán, así, en xeral, non? Como, aparte de consello, volvo a poñer o foco nos portadores de lentes de contacto. Baño con lentes de contacto, nunca. Non. Nin con gafas herméticas, nunca. Protección solar adecuada, pode ser física, gorra, gafa de sol homologada, dispositivo C, ultravioleta A e B 400, para eso, comprar en sitios autorizados, vale, para ter esa, non fai falta ir a gafa máis cara, pero para ter esa garantía de que protexemos a nosa salud. Bueno, e a disfrutar do verán, verán. Unhas boas gafas e deixando as lentes de contacto na casa. Dolores, moitísimas grazas por acompañarnos. Gracias a vos.